Andrés Conde, benvido a Visol. Gracias, pois é que estamos, esta é como se fora a miña segunda casa, o sea que, nada, volvemos a estar aquí con a exposición da xente de Vigo, que somos un colectivo de seis personas, do cual cinco fan grabado e eu escultura. Digamos que foi un disidente. Eu empecé antes que eles quizás a facer grabado, pero eles continuaron e eu non. Eu ora o que fago é o que está aquí, pois eso, lume e ferro, como digo eu, que moitas veces lle tes que dar ese un título ou, bueno, algo. Digo, aquí o único que se consigue facer aquí é lume, ferro e forza, porque nada máis, non hai nada máis. Bueno, Sí, hai moito máis. Inspiración. Hai moito máis, Andrés, porque isto xa desprende música solamente con miralo. Sí, música e cante, porque E cante. foi inspirado en Sobrado do Bispo, que é un pueblo que está aquí ao lado, e sempre houve moi bons xente que cantou e que tocou, e de feito hoxe en día hai grandes artistas músicos en Sobrado, que tuvemos aí no mes de xulio, tuvemos a Semana Cultural e foi unha pasada. Que po ano quero que estés ali. Moi ben, pois non ter máis que invitarme, que ali estarei. Quero que estés ali. Con que outras obras nos tras Bueno, aquí? pois ahora aquí trouxen catro obras que son iguales, o sea, quero dicir, o material é o mesmo, ferro e nada, ferro a veces patinado, algunha pátina, pero nada, ferro e lume para doblalo, porque non hai outra forma de traballar. Que sensibilidade, E eh? cariño, E cariño. cariño. E cariño. Que dirías que é a arte, Andrés? Para ti? Arte é fundamental. E nós xa tuvemos a comida con estes compañeros aí en Sobrado e a comida versou única e exclusivamente sobre o tema. E todo o mundo dicía é que non hai horas para dedicarlle, o sea, canta máis horas lle podes dedicar mellor, porque eu, por exemplo, ayer a noite estuve hasta as 2 da mañá non facendo nada para non molestar aos veciños, pero dándolle voltas á cabeza, a próxima peza que podes facer, iso é a vida, punto. Pa min é a vida. Maravilloso. A vida. Todo o ferro que hai aquí é de Andrés, pois sempre estes grupos de persoas que están falando seguramente de arte. Aí está. Aí está, a mar de expresiva, con ferro e lume. Hola, Maite Meixide, que nos presentas aquí a tus mujeres, ¿no? A mis mujeres, sí, intrínsecas ellas. Con qué poco dices tanto, ¿eh, Maite? Sí, ¿te parece? Me parece. Sí, bueno, eso es lo que intento al hacerlas. Explícamelas, por fin. Bueno, te puedo explicar. ¿Técnica? ¿Técnica? Técnica collage, sí, recortar papeles y que ellos te van diciendo, dibujas, yo dibujo primero con lápiz y luego busco en revistas lo que necesitan, las voy vistiendo, ellas me lo van diciendo. Qué pasada. Sí. Todo emoción, ¿eh? Voy encontrando cosas que ellas quieren que le pongan. Qué manera de mover esta pupila. Es espectacular, qué expresividad. Claro, ahí hay un mundo de sentimientos, ¿no? Debajo. Sí, de estética, sobre todo. Bueno, ya ves, cada una tiene su animal. Ah. Sí. A veces no se encuentran, están cruzados. Mira. Anda, mira tú dónde está el juego. Esta tiene la libélula. Y esta otra. Mirlo. ¡Ay, el mirlo! Fíjate qué cosas. ¿Este qué era? Un? Eso es una golondrina. Una golondrina. Hermosa. Qué bonitas, Maite. Así que en la exposición de la Visol, participando, Sí, ¿verdad? Participando, sí. Un año más. Muchísimas gracias, artista. Gracias. Hola, eu son Yolanda Carvajales e o meu traballo está centrado nunha técnica que se chama mesotinta ou maneira negra. É unha técnica antiga, xa creada no 1642, pero coa que intento expresarme hoxe en día. Un pouco as reflexións, un pouco vivencias, denuncias. No meu traballo intento particularizar temas persoais, pero que poden aplicarse ao universal, realmente. Canto símbolo aquí, Yolanda. Eso que nos ata, a corda que nos ata, a morte, a fugacidade, sí, por aí? Sí, por aí van os tiros un pouco, pero sempre con unha nota de esperanza. De feito, o título é Puntos de Tránsito, sempre intentando por unha nota de esperanza. Unha nota de esperanza. Parabéns, artista. Estas son outras técnicas, verdade? Mezclada de auga forte ou a tinta con madeira negra. Este é un fotograbado e as outras tamén son maneiras negras. Homenaxe ao Xío Novoneira. Noite anoada. Que bonita. Gracias, Leoni. Hola. Leonardo Rial. Aquí participando na Visol, Leonardo. Sí. Sí? Estamos. Moi ben, que trouxeches? Estas obras pertenecen a unha serie que fixen nunha exposición habrá 2 semanas. O título che chamaba Mirar Profundo. Mirar Profundo significa un tipo de pesca moi ancestral, moi antigo, que se desarrollaba especialmente nas Rías Baixas, desde a zona das rías de Muros Noia hasta a ría de Vigo. En esas zonas era unha pesca moi técnica. De que forma se traballaba? Pois era unha especie dun caixón con un cristal por debaixo que chamaban espello, que se íbase cunha embarcación, unha gamela, con remos, iban dous homes, un aos remos e outro se apoiaba no costado da embarcación e iba mirando o fondo do mar. Ese cristal o que facía era reflexar o fondo, pois, perfectamente, como se foran unhas gafas de buceo, non? Tal cual. E logo a mí me quedou daquela, pois iba con meu pai a ese tipo de pesca e me quedou esas formas de como pescaban, eses fondos do mar que se reflexan en estas partes que miras aquí un pouco máis de color, un pouco máis esas algas, esas pedras, eses matices das pedras, que son estes gofrados que se chaman. Bueno, pois por iso me quedei. E logo foi unha forma de reflexar todo ese tipo de pesca, reflexalas, pois, con estas obras. O interior, mirar profundo dun cada un de nós para intentar solucionar no momento eses problemas, non? Ese é un pouco o tema desta exposición. Moitísimas gracias, Leonardo. Soy Ana Barbarán, pintora y grabadora de Vigo, residente en Nigrán. Y aquí tengo, o sea, esa exposición que hago con el grupo Encontros, ¿no? Recoge así una muestra de grabados de diferentes técnicas que he ido realizando, pues, en los últimos tiempos en diferentes cursos en los que he asistido. Este en concreto lo realicé en el CIE de Betanzos y es una técnica adictiva, es una técnica adictiva con punta seca. Y bueno, se quema el músico, el movimiento va generando una tormenta de sonido. Que hermoso. Y este lo realicé en el taller en Betanzos, en el Centro de Estampa Internacional, igual que aquel otro que está allí, que es de la misma época, vamos allí. Pues, las Islas Cíes, que é a paisaxe que se ve dende a miña casa, non? E tamén é unha técnica aditiva. Es unha técnica aditiva con algo de punta seca tamén. También realizado en el CIE. Y estos que tengo aquí, que nacen de un homenaje a Picasso que le organizó el Museo de Ribeira para celebrar el aniversario de los 100 años de nacimiento de Picasso. Se realizó esta exposición y, o sea, dándole una vuelta de tuerca a lo que es la técnica del linóleo, porque en el caso del linóleo la línea es blanco y aquí la línea es negra. Bueno, aquí son temas recurrentes, la música, que siempre está en mi obra, ¿Eres y el música? paisaje. ¿Eres No, música? no, soy pintora grabadora. Y Pero te esta gusta. Otra obra, que estoy muy contenta con ella, que representa la prisa. Anda. La prisa, la vorágine en la que vivimos todos Tal cual. en la ciudad, que no tiene, o sea, que se contrapone totalmente al cuadro de las Islas Cíes. Totalmente, que es todo paz. Todo lo contrario. Maravilloso, Todo lo contrario. Ana. Y este otro cuadro que nace de otro curso, que es un curso de Gyotaku grabado, que es un homenaje a Durero, con el rinoceronte de Durero, que lo realicé en el Museo de Ribeira. Qué bonito. Qué bonito. Muchas gracias, Ana. Los artistas.